Begoña, escoitas? Hola. Vale. Estoy. Vale, perfecto. Que fixeches cos rapaces, ó? Mira, estamos aquí no medio do monte como as cabras, o mismo. E logo, por que pon alí María Terra? María Taboada Veiga. Begoña, apaga o micrófono que escóitanse berros, eh? Pois hai que ir a acudir. Bueno. Empezamos. Bueno, comenzamos co pleno ordinario do día 21 de maio de 2025. Entonces, primeiro punto da orden do día, aprobación se procede da acta de sesión anterior, que é do 30 de abril de 2025. Algunha cuestión para acta? Pasamos a votar. Votos a favor? Ben, pois apróbase por unanimidade. Pasamos ao segundo punto da orden do día, que é contestación ás preguntas formuladas en plenos anteriores. Bueno, aquí había, por parte de Fo do BNG, a primeira unha solicitud de reparación dunha pista alí en Casanaville, despois solicitaba as analíticas mensuales das augas de consumo municipais, análise completa anual dos últimos 5 anos, que teñen que estar arquivadas, etcétera, etcétera. Ben. Vamos a ver, en relación a eso, ahora mismo o Real Decreto que é vixente é o Real Decreto 3/2023, que é o que reemplaza o reemplazou en xaneiro de 2023 a ese anterior que señalabas. Entonces, unha das cuestións que trouxe este Real Decreto precisamente é, en virtud da transparencia, o feito de facilitar o acceso aos boletíns de auga de consumo dos concellos aos cidadáns no portal web SINAC, que é o Sistema de Información Nacional de Aguas de Consumo. Vale? E efectivamente aí un pode introducirse na rede de abastecemento municipal de Vedra e na pestaña de calidad das augas é onde aparecen as analíticas. De acordo? Sí, e as anteriores? Digamos, eu creo que estas anuais creo que estaban tamén colgadas, eu non o comprobei, pero estaban alí tamén colgadas. De acordo. Quer dicir que aí podemos acceder todos a ver e de feito eu comprobei, quer dicir, o sea, entrei para ver como funcionaba o tema e pódense ver aí as anuales, non sei por qué, me dá a sensación de que si estaban. Non sei por qué vi que había fechas que anteriores ao 2023 nas anuales, eh? Creo que sí, pero bueno. Bien. Pero, de todas formas, vós, independentemente de eso, vós tendes que telo arquivado aquí. Vós tendes que ter esa documentación aquí no Concello. Estades obligados a tela. Bueno, non sei se temos esa, se ven establecida no Real Decreto esa obligación en todo caso, isto como un servicio a máis que neste caso está levando o Viaqua, que é o operador contratado para isto, bueno, pois Eu volvo outra vez a facer a solicitud. Vós estades obligados a ter eso arquivado. Volvo a solicitar, xa mirarei se está ou non, pero volvo a solicitarvos a vós esa documentación. Téndela que ter vós. Bien. Na siguiente, que falabas do, bueno, resto de aguas públicas, que evidentemente non temos esa obligación, o único que hai nos últimos anos, bueno, pois só se teñen analizado, bueno, pois, algunha fonte a petición da veciñanza ou algún caso moi específico como foi o tema de Outeiro, non? Entón están esas analíticas de Outeiro, e logo analizáronse tres fontes, unha en Vista Alegre en Santa Cruz, outra en Silvascura e outra en Ponte Ulla, das cales as tres dan no potables. Esas tres fontes. Non se analizaron nada máis. Bueno, ahora co tema de San Miguel sí que se analizou o pozo aí de San Miguel. Independentemente de que den non potables, quero as analíticas, quero saber donde está o sea, por qué son non potables. Non potables pode ser porque é moi ácida, porque ten E. colis ou porque ten pesticidas. Entonces, Vale, bueno, pois solicito novamente esas analíticas. Correcto. E por último, tamén che podo informar, aínda que non estaba na pregunta, pero vén un pouco relacionado, que chegaron onte as analíticas analizáronse nove viviendas habitadas ao redor, precisamente alí de San Miguel, e en principio, analizándose efectivamente se tiñan o resto de propiconazol daquel pesticida, e as viviendas dan todas ben. O sea, o parámetro mínimo é o sea, o permitido 0,03, e o mínimo que dan analizado 0,01, e dan todas 0,01, o sea que ou ben non teñen ou non superan, o sea, basicamente, o que nos veñen a decir é, realmente Viaqua é que non teñen o propiconazol. As nove viviendas que se analizaron todas ao redor. Agora nós eso vamos a pasar a Aguas de Galicia, que sigamos, para que, bueno, poidan determinar efectivamente onde pode estar o foco, no? Que, bueno, que máis ou menos bueno, parece ser que está bastante localizado. Pero, bueno, importante aquí que esas nove viviendas habitadas que están ao redor non teñen este parámetro, vamos. E digo, na analítica aparece 0,01, basicamente 2, porque é o mínimo, o sea, non han estado por debaixo deso. Eso quere dicir que non teñen, de acordo? Bien, e logo Begoña, que por certo, tamén isto es como se chegou onte, nestes días xa vamos a poñernos en contacto con esas viviendas para. Para comunicarles que efectivamente, bueno, pois non teñen eses restos de propiconazol. O cal é, bueno, é unha boa noticia, joder. Que non se escoita. Non, sí, pero como tuvistes os dous ao mismo tempo, o eso Vale. se A mí seguíame tamén, pero. No, acaba agora, dale. Claro. Ah, xa está, xa está. Bien, logo Begoña facía unha pregunta. Begoña, escoitas, non? Sí. Bueno. Cantas plazas vacantes quedaron na escola infantil, se quedaron, se non quedaron, que cantos rapaces quedaron fóra? Bueno, teño aquí os datos. Vamos a ver, temos que dicir que entraron todos os de medra, é importante. Na aula de 0 a 1 hai 4 plazas ocupadas e ahora mismo hai 3 libres, máis unha de reserva. Na aula de 1 a 2, que son 13 plazas, está completa. Na aula de 2 a 3 son 20 plazas, está completa. E na aula mixta, es que hai unha aula mixta, que é de 1 a 3, o sea, de un ano a 3 anos, hai 15 plazas, das cales 8 están ocupadas. Isto é, temos ahora mismo 5 libres, máis dúas que temos que deixar de reserva. Co cal, como digo, entraron todos os de Vedra. E había tres solicitudes que xa están incluídas aquí, que non é de Vedra, que justificaron bueno, haber solicitado noutro lugar e que non tiñan plaza e, por tanto, temos que darlle plaza aquí. E aí había unha de Boqueixón, que é a única que non se admiteu, pero non por nada malo, é que Boqueixón aínda ten o plazo aberto e teñen plazas, quer dicir que vai entrar, xa sabemos que vai entrar en Boqueixón, que non é que o rapaz vai a quedar fóra. De acordo? Entón, ahora mismo, todo o mundo solicitou, entrou aquí na gardería. Vale. E ahora pasamos ao último punto, que é rogos e preguntas. Bueno, o primeiro é solicitar que se revise o sistema de streaming, que non se escoita nada ben. Xa vai casi un ano que recibo un montón de queixas de que os vecinos non son capaces de escoitalo. Entón, bueno, revisar o sistema de streaming, sobre todo a parte do audio, que non funciona, vale? E a segunda, bueno, o vehículo no que circula o concelleiro de Obras de fai unos días, é persoal ou pertence ao parque móvil municipal? A terceira, bueno, parece ser que fai unos días houbo pais e nais que foron a solicitar o servicio de madrugadores para este verán, para o servizo de Ludoverán. E o servicio de madrugadores da Ludoverán está publicitado no boletín do Concello tanto no 2024 como no 2025. Bueno, podo ler, teño aquí os recortes do voceiro, donde además con literatura, o que pasa que coa presbicia era para lérvolo, pero non vou, teño que cambiar de gafas. Pero bueno, aparece publicitado con diferente literatura e tal, obviamente non é un erro. Parece ser que esas nais e pais que solicitaron ás traballadoras municipais das que depende o servicio dixéronlle que este verán non habería servicio de madrugadores, que está publicado e publicitado, pero que non habería. Bueno, eu estou absolutamente convencido de que as traballadoras están equivocadas, porque do contrario, bueno, serían basicamente, es un exercicio de cinismo e de miseria absoluta. Estou seguro que están equivocadas, xa arranco de aí, vale? Eu sei que arruinaron o Concello. Pero o feito de que vostedes arruinen o Concello non quere decir que os obreiros e precisamente os máis vulnerables, os que necesitan para poder traballar, deixar os fillos a cargo da ludoteca no servicio de madrugadores, que teñan que pagar a súa incompetencia. De ser un erro, inicia inmediatamente a matrícula. De ser certo, exíxolle que recupere o servicio de madrugadores da Ludo Verán. É dicir, non é normal que o publiciten e que logo non o sirvan. De acordo? Si é necesario, báixense os soldos. É dicir, baixamos os ingresos por culpa da baixada de habitantes propiciado pola súa incompetencia, báixense os soldos, non pasa nada. Devolvan o coche do concelleiro, deixen de pagar prácticamente 3 ou 4 mil euros aos servicios para facer propaganda municipal, de acuerdo? 300 e pico euros al correo, a no sé qué, 1.800 euros a la cadena SER, a la COPE. Deixen de facer eses pagos e recuperen o servicio madrugadores da Ludo Verán, de acordo? Ese. A terceira e última das solicitudes. Sí, aí vou. Vale, eu, a verdade é que estou un pouco sorprendida. Quería un pouco un informe, como é posible que un ano queden un montón de rapaces sen praza e o ano seguinte haxa tantas prazas libres? Pode ser porque xa os veciños pensan que non vai haber praza e vaian a outras garderías? Porque a verdade paréceme un pouco incomprensible. Eso primeiro, e despois a segunda vén un pouco en relación con unha pregunta que levo un tempo facéndome, que é que convenio, o sea, en que estado está agora mesmo o servicio de axuda no fogar? Porque rematou a finais de ano o contrato coa empresa, non temos ningunha noticia de que ese contrato se estea prorrogando, non sabemos en que como se está basando, sabemos que as traballadoras teñen certa preocupación, bastante, polas súas condicións, e tampouco temos moi claro cando se vai a licitar un novo contrato, porque non saíu nada. Entón, como se atopa este contrato agora mesmo? Bueno, eu queríalle facer un rogo que me din os veciños alí en Santa Cruz, na pista de Lumbaos, que agora quitaron a línea discontinua alí no embaixo nos Palmeros. E xogo de todo Dios pola pista esa. E resulta que, os fines de semana sobre todo, é imposible salir desa pista. Xa Gerardo do Val tuvo un encontronazo alí, outro de Ulla tamén tuvo outro encontronazo. E din se habería algunha posibilidade de poñer un espello siquiera ou algo para poder salir un pouco mellor. Porque entrou o barro, pa, o que dirán, os sábados aquilo non hai nin por onde pasar. Ou organizar un pouquiño alí, un pouco que aparquen de outra maneira, ou non sei, porque a verdad que o sábado estuve eu alí. Na salida, di na salida. Na salida mismo, frente do bar do que dirán, que van aparcados en todos lados, tes que meter no medio da carretera para poder salir. Non sei se habrá alí hai unha casa enfrente, se cadra non hai moita maneira, pero algunha forma habrá de poñer alí un espello para poder salir un pouquiño máis cómodo. Begoña, algunha cuestión? Vai Suso a facervos a pregunta. Vale, gracias. Bueno, nós temos unha pregunta, xa explicou bastante ben aquí o compañeiro, Fou, o problema que está habendo cos madrugadores e coa ludoteca. Está habendo un montón de queixas, esperamos que nestes días eso se arregle e que teñan unha solución. Moi ben, bueno, pois boas noites a todos e moitas gracias. Adiós, Begoña, disfruta. Chao, boas noites. Chao.